Señora Paula Prado, encántame cómo utiliza usted los argumentos políticos. Redúcese a chamar a este diputado marxista-leninista, como seguramente usted ha conocido tantos marxistas-leninistas en su vida, pero creo que usted pertenece a un apostolado de la derecha más rancio. Por lo tanto, procure utilizar argumentos políticos, no intente descalificar, porque no sabe usted ni siquiera que es marxista-leninista. Usted es bastante inculta, por cierto. A miña putada. Ben, sigamos por lo tanto. Vostede empezou dicindo que facían esta lei porque respondía a nova realidade de cidadanía galega no exterior. Pois ben, vostede vive nunha realidade paralela, porque, aquí xa se dixo, a meirande parte da cidadanía galega no exterior non está agrupada en comunidades galegas. Por lo tanto, vostede non coñece realmente o que está facendo. E non estamos de acordo coa lei, como dixo vostede que chegou a insinuar que en ponencia estábamos de acordo coa lei. Mentira. En todo momento dixemos, e por iso a emendamos, que esta lei non responde o que precisa a cidadanía galega. Esta lei, se é de galeguidade, debe ser só de galeguidade. Pero que entendíamos, lóxicamente, a postura do Partido Socialista, porque introducía no aparello das emendas non só a noción de galeguidade, senón que pretendía cubrir todo o abano de dereitos de cidadanía. E, polo tanto, iso sí que o entendíamos. O que non entendemos de vostedes é que amputen os dereitos de cidadanía, que se queden socos de retorno, e logo practican a sumisión ideolóxica centralista co goberno do Estado para dicir que os demais dereitos están legislados. Por lo tanto, e vostede que sempre acusa de que este deputado sempre utiliza unha xerga, é certo, anticapitalista, porque vostedes son dignos representantes do capitalismo neoliberal e eu son contrario a ese sistema. E, polo tanto, lóxicamente, as emendas destinadas a suprimir o sesgo mercantilista de todos as veces que utilizaban para amparar e cambiar e vaciar de contido real a noción de galeguidade, así o fixemos. Pero, de feito, tamén quixera comentar para que non se vexa que todo é negativo e anti-económico, nos propusemos unha emenda para que a Xunta de Galicia realmente fose garante dos dereitos económicos das comunidades galegas, que é a nosa emenda 39, unha emenda, por certo, que falaba de información veraz da realidade económica de Galicia, non miraría a pintar cadros e que logo veñen enganados. Establecer marcos de cooperación entre os axentes sociais e económicos das comunidades asentadas fora e os presentes en Galicia, e garantir a participación dos cidadáns galegos e das cidadáns galegas nos asuntos de relevo no eido económico a través dos órganos de codecisión e representación da galeguidade, e garantir a través dos orzamentos os recursos suficientes para que as comunidades galegas podan realizar as tarefas e funcións que teñen encomendadas nos seus estatutos. Pero claro, eso, como non me interesaba porque fala de participación e de garantías, aí vostedes dixeron que non. Por lo tanto, non sabemos moi ben. O que pase é que a economía nos queremola, efectivamente, señora Marisol Soneira, queremola o servizo das persoas, e non estar nos supeditados e dominados constantemente por ese mantra neoliberal que quere que vivamos de xeollos mentre algúns respiran de forma ben tranquila. Por lo tanto, reiteramos o noso apoio ás emendas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego e ás emendas do Partido Socialista Galego. Por suposto, diremos que non ao proxecto final, porque entendemos que este proxecto non responde ás necesidades reais da cidadanía galega. A cidadanía galega precisa que a Xunta de Galicia sexa garante de todos os seus dereitos, para que non sucedan aspectos negativos que hoxe xa se falan, xa se idea, ou incluso desas persoas que veñen retornadas e que teñen problemas coa súa pensión. Nada máis, moitas gracias.